Boas a todas e a todos. Hoxe trataremos o tema da investigación en lingua galega dentro do espazo de Lingua, Cámara, Acción. Como todos sabemos, a investigación pódese realizar en moitos lugares, pero hoxe imos falar do Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades. Sabedes o que é? Por se alguén non o coñece, ímolo explicar un pouco. Este centro creouse no ano 1993 e é o encargado de promover, desenvolver e dar difusión a proxectos e programas galegos de distintos ámbitos, lingüísticos, literarios, históricos e antropolóxicos. Dentro de cada un destes estudos, lévanse a cabo distintos proxectos. Ademais, este organismo tamén conta con bolsas de estadía para estudantado estranxeiro e bolsas de colaboración, coas que os bolseiros adquiren unha formación complementaria de moita utilidade e o Centro Ramón Piñeiro continúa o desenvolvemento das investigacións cun número maior de persoas e recursos. No ano 2010 publicouse Caderno Ramón Piñeiro, A Casa, o Val, a Patria Humilde, celebración de Uxío Novoneira 1930-1999, e contan con distintos recursos como a Oxiada ou o Cotovía. O que se pretende co recurso Oxiada é que o ordenador sexa capaz de analizar en categorías, verbos, nomes, etc., número, persoa, etc., de etiquetar cada unha das palabras que introducimos de xeito automático. Ao mesmo tempo tamén nos dá o lema, que para entendernos é a palabra que teríamos que buscar no diccionario para saber o seu significado. Ademais, hai outros recursos como Cotovía, que é un conversor de texto en voz desde o galego e desde o castelán. Vexamos que nos contan o director do Centro Ramón Piñeiro, Manuel González González, e o director do proxecto de fraseoloxía do mesmo centro, Xesús Ferro Ruibal. Que é o Centro Ramón Piñeiro para a investigación en humanidades? É un centro que ten como finalidades primordiais, en primeiro lugar, a recuperación e a posta en valor do patrimonio cultural de Galicia. En segundo lugar, é un centro de recursos que sirva de base, digamos, a investigacións que se realicen fora do propio centro por outros sectores da sociedade, sexa universidades, outros centros de investigación. E, en terceiro lugar, é tamén un centro que sirva de axuda no desenvolvemento estratégico da lingua galega, non? Por iso, unha parte significativa dos proxectos que se levan a cabo neste centro son proxectos avanzados de alta tecnoloxía que dificilmente se poderían desenvolver noutros centros ou por iniciativa privada, pero que se consideran estratégicos para o desenvolvemento futuro da lingua galega. Sintetizando un pouco, eu creo que estas son, digamos, as grandes liñas, as grandes funcións deste centro. Eu non me atrevería a facer, digamos, unha clasificación vertical sobre a importancia dos proxectos. Quen pode negar a necesidade, por exemplo, agora das grandes corpus, como é o Corga, o corpus de referencia do galego actual, ou o mesmo Codolga, que é un corpus tamén literario de todo o
o latín hispánico, non? Que ao mellor para o conxunto da sociedade non ten tanta importancia directa, pero ten unha importancia fundamental desde o punto de vista indirecto. Calquera que queira facer un estudo de toponimia ou un estudo de antroponimia ten que botar mans destes corpos latinos, non? Ou un proxecto como o de Galicia medieval, non? Que a súa vez aglutina unha serie de subproxectos de lírica profana, outro de lírica religiosa, outro de prosa literaria, outro de prosa documental. É un proxecto que é punteiro, ademais, en Europa, para calquera estudoso da lingua medieval ou da literatura medieval, é un punto de referencia obrigado. No ámbito da literatura podería dicir exactamente outro tanto, non? Antes referíame, por exemplo, ao anuario galego de literatura, que no que se analiza toda a produción galega en todos os ámbitos literarios ao longo do ano, pero non só a produción, senón tamén a recepción social. É dicir, unha obra de teatro non só se dá conta da obra de teatro, da publicación, do contido e tal, senón tamén do número de veces que foi representado, da recepción que tivo na prensa, das recensións críticas que recibiu. É dicir, dáse unha idea global da vitalidade que ten a literatura galega na nosa sociedade ao cabo do ano. Neste aspecto estou encantado pois co proxecto de Galicia medieval, porque é un proxecto que é consultado prácticamente masivamente desde todo o mundo, non? Hai probablemente moitas máis consultas do estranxeiro, de Italia, de Rusia, de Hispanoamérica, que desde o propio Estado español. Entón, digamos que isto, dunha maneira indirecta, dalle unha visibilidade moi forte á lingua galega e á nosa cultura, non? Por iso, o dispoñer de recursos competitivos, de recursos que en certo aspecto sexan efectistas, é algo fundamental, porque axudan non só a valoración do noso dentro da nosa sociedade, senón tamén a valoración do noso fora da nosa sociedade, non? É algo fundamental para a lingua galega e para a cultura galega ser tamén coñecida e recoñecida no estranxeiro polos demais. Primeiro queríamos saber en que momento se considera necesaria o estudo da fraseoloxía para o Centro Ramón Piñeiro e o motivo por o que consideran importante este estudo. Pois o centro considerouno dende o principio, de maneira que pódese dicir que é o primeiro centro que se dedicou á fraseoloxía, que tivo un proxecto de fraseoloxía dende o principio, que celebrou aquí un congreso que en realidad chamamos coloquio, pero foi un congreso internacional de fraseoloxía. Aquí viñeron xente das máis importantes de Inglaterra, de Alemania, de Austria, incluso de Rusia. E ben, pois empezouse a traballar neso por unha razón fundamental, e é que ata ese momento, cando se falaba de galego, falábase de léxico e de gramática. Chega un momento en que se eu digo que unha nena xa mira para a sombra e non sabemos que mirar para a sombra é empezar a ser coqueta, pois non sabemos de que estamos a falar. E, polo tanto, dese tipo de cousas hai milleiros na lingua e iso necesitaba ser estudado. Canto á produción propia de libros, documentación de fraseoloxía galega, en que se avanzou? Bueno, avanzouse en bastantes cousas. Este centro conseguiu que no eido da fraseoloxía internacionalmente a lingua galega sexa unha lingua de referencia. Por que? Pois porque, entre outras cousas, puxemos en marcha unha revista, a revista Cadernos de Fraseoloxía Galega. Esta é unha revista que hoxe está moi recoñecida internacionalmente, é unha revista na que moita xente non sabe, pero aquí publican investigadores de todo o mundo. Nos poñemos todos os anos isto ao día, isto é anual,
Aquí temos autores de Austria, de Bélxica, de Alemania, por suposto, de todas as culturas de España, pero tamén de Egipto, de Francia, de Grecia, de Hungría, de Lituania, de Marrocos, de México, de Noruega, de Portugal, de Polonia, de Rusia e do Reino Unido. O importante é que esta revista é unha revista monolingüe galega. Vai a todas as bibliotecas universitarias de España e Portugal e recíbena os que nós consideramos os 95 fraseólogos máis importantes do mundo. É dicir, esta revista é un elemento de proxección exterior da lingua galega do que non falamos moito por, non sei, por rubor, pero debe saberse que efectivamente, por exemplo, nun congreso internacional de fraseoloxía en Helsinki, o congreso abriuse con esta portada na gran pantalla do congreso. Que importancia consideras que ten a fraseoloxía para a lingua galega? Pois toda, porque en realidad, poñamos un caso. Unha nena empeza a ser presumida e podemos dicir, xa empeza a darse conta, empeza a presumir, non? Pero se unha persoa di, mira, xa mira para a sombra, quer dicir que xa se observa a si mesma según vai andando, estamos dicindo o mesmo, pero ao mesmo tempo estamos poñendo unha imaxe ao lado que de alguna maneira lle dá color á expresión. É como dicilo en estereofonía, é como dicilo dúas veces. Iso require unha capacidade de observación do comportamento humano. Pero se como din en Salceda de Caselas, xa arrastra a ala. É para dicilo mesmo, esa nena xa arrastra a ala. De onde ven esa imaxe? Pois da observación de que as pitas, cando queren atraer a atención do galo, arrastran a ala polo chan e levantan un pouco de pó. Entón, cando unha persoa di, mira, esa moza xa arrastra a ala, está dicindo moitas cousas ao mesmo tempo, porque non só está dicindo que ten unha certa coquetería, sino ao mesmo tempo empalma esa imaxe con outra imaxe que a xente da aldea coñece perfectamente, e iso é a porta da literatura. Realmente hai moita xente que pensa que a xente das aldeas ten menos nivel de expresión que a xente que fixe unha carreira universitaria. Eu sosteño que é ao revés. Canto máis lonxe estamos dos libros, canto máis lonxe estamos da formación universitaria, máis metáforas usamos. O que si aprendemos na universidade é que a metáfora é a porta da literatura. Polo tanto, a xente das aldeas está na porta da literatura, pero está do lado de dentro da literatura. Todos estes proxectos que tendes desde esa revista hasta calquera outra publicación, como facedes para que chegue ao usuario que precisa saber algo de fraseoloxía? Primeiro, a difusión. O Centro Ramón Piñeiro forma parte da Xunta de Galicia e os libros que aquí se editan, aparte de ir ás librerías como todos, van directamente a todas as bibliotecas públicas de Galicia. E, como acabo de dicir, neste caso, a todas as universidades de España e Portugal e outros fraseólogos insignes. Pero, pasados 6 meses, todas as nosas publicacións pasan a estar na rede. De maneira que o número 11 2009 está na rede xa. Despois de ver a reportaxe sobre o Centro Ramón Piñeiro, calquera persoa se pode decatar dos importantes estudos que están en marcha na actualidade sobre a nosa lingua. Estas investigacións son proxectos a longo prazo e requiren moitas horas de traballo, pero colocan a lingua galega en igualdade de oportunidades con calquera outra lingua do mundo. O traballo, como en calquera outro centro de estudos en xeral e de estudos lingüísticos en particular, é moi profundo e extenso. Debido a que os resultados das súas investigacións, na maior parte dos casos, se poden consultar ben en formato electrónico, ben en formato papel, o acceso a toda a información está próximo ás persoas que se interesan nela
ou a calquera que simplemente quere ver o que se fai ali. Ademais, ten moitos recursos na súa páxina web, como os que vos mostramos na presentación do programa, que son moi útiles para diferentes traballos. Moitas grazas por prestarnos atención e esperamos que este programa vos axudase a coñecer un pouco máis o Centro Ramón Piñeiro. Ata outra!